ti non estás aquí. No silencio da primeira noite falan as cores das paredes. Sempre son as 10 menos 10 no meu reloxo de auga verde. Este fogar faise coa experiencia, coa linguaxe dos recordos, coa inconsciente imaxe do teu corpo neste encantado fallado. Facendo cada día o meu calendario, recollendo a chuvia de maxia neste bello tellado. Pousanse entón estrelas e bombas nas miñas tellas de papel. Fotografías, reflexo do paso do tempo, non aparecen nos marcos novos. Descalzo nesta alfombra máxica, prometo ser viaxeiro de ida e volta. Vivo na casa do poeta, coidando os detalles importantes. Se ela non me fai mestre das musas, tes unha chave de ouro. Se algún día compartimos esta casa encantada, levarei tenela comigo, levarei tenela comigo, levarei tenela comigo, levarei